Ben, pois continuamos os traballos no sector de Toén da escavación deste ano e estamos xa pois dando os últimos retoques, está o noso compañeiro xa limpando de cara a facer o rexistro definitivo deste sector, que deu uns resultados, pois a verdad que bastante prometedores. Como vos avanzamos xa en vídeos anteriores, pois fomos capaces de sacar en planta a cabaña circular estanteira. Vemos que ademais está apoiado directamente sobre o substrato xeolóxico, que está a rocha nai disgregada, vemos directamente os apoios, e no interior da estrutura tivemos sorte porque debaixo do colapso da mesma, do derrube, topamos o que sería o chao de ocupación, que era un chao feito con material arcilloso, pois digamos prensado, e neste punto topamos algúns restos cerámicos, os pouquiños que levamos desta campaña, e unha serie de carbóns e de material de madeira que extraímos. Estamos ahora, bueno, para mandar para procesar, para facer a datación. Moi interesante porque poderíamos datar, digamos, o que é o momento de abandono da estrutura. Así que na parte, digamos, estrutural, resultados pues, bastante prometedores. Nesta parte da sondaxe se fixo unha ampliación en base á sondaxe do ano pasado. Fomos capaces de identificar a línea, hasta agora, a línea interna da muralla, construída pois dun xeito moi similar á estrutura circular, e temos, como sempre, nas excavacións arqueolóxicas máis preguntas que respostas, pero moi interesante porque todo este paquete pétreo, que en principio podría parecer un derrube, consideramos que non o é, porque o material pétreo non ten nada que ver co tipo de mampostería que se utiliza na muralla, e ademais vemos que todo este paquete está sostido por un murete que aparecera na excavación do ano pasado, que nos leva máis que a lanzar hipótesis. Unha delas sería que quizáis fora algún tipo de macizado para soster a propia muralla ou para regularizar o terreno. Hasta de agora non podemos, digamos, hasta que non abramos en área este espacio, non poderemos certificar esta hipótesis.